Buenas tardes, estamos preparando un novo número xa da revista Galega do Ensino, número de xuño deste ano de 2015, e a verdade é que estamos nun momento extraordinario en esta entrevista porque temos a sorte de contar con Guillermo Llorca Freire, que tantas cousas que ao mellor o único que se me ocorre decir é que aquilo que decía Berlanga de o ilustre polígrafo, ¿no? Porque, francamente, bueno, o interesante de Guillermo, entre outras moitas cousas, é que é profe como eu e como todos moitos dos que participamos nesta empresa, non? Profesor de Historia xubilado neste momento, moitísimos anos sendo o emblema da xeografía e historia no Sofía Casanova de Ferrol, Ferrolán de pro, como eu, que son prácticamente de adopción, e ele polos catro costados, francamente, non? E, dende logo, é un historiador de moitísimo fuste na historiografía galega e española, un home que domina fundamentalmente o campo da historia contemporánea de Galicia, en especial a historia contemporánea ferrolá, que últimamente fixo, ademais, unha incursión extraordinaria no mundo da antropoloxía, con estas historias dos oficios ferroláns, non? E que, ademais, ten as súas andanzas polo mundo da narrativa contemporánea, que non se pode esquecer. Aquí temos alguna boa mostra de todo aquilo. Recordo que mesmo traballamos xuntos en aquela historia de Ferrol para a Vía Láctea, que tanta satisfacción nos deu, máis que nada por o privilexio de coñecernos. Ti, máis eu, máis outro feixe de historiadores que hoxe en día están por aí triunfando na historiografía galega, non? E, claro, naturalmente, esa parte esencial de Guillermo Llorca, que é o contacto directo, non só con a consulta dos xornais, sino a participación nos xornais vivos, o xornalismo, non? Entón, bueno, a mí parecíame moi interesante traerche por esa multiplicidade de funcións que tiveches e que sigues tendo na vida, non? E, sobre todo, por a túa tarefa docente, porque un docente ilustrado, non? Con todo esa vivencia, esa mochila, non? Era esencial para nós que as novas xeracións de profes coñeceran a túa trayectoria, non? Bueno, e en este sentido, teño miles de cousas que falar contigo, como é natural, non? E me gustaría empezar por unha cuestión que os dos amamos profundamente, que é a cuestión desa renovación da Fundación de Ferrol na Idade Moderna, a presenza do Arsenal, o crecemento desos barrios maravillosos que foron Esteiro e a Magdalena, con sortes, como ben sabes, moi dispares no futuro, non? E o que pasara despois, é dicir, ti como historiador contemporáneo de Ferrol, hai esa evolución de Ferrol cara a un monocultivo industrial como foron os asteleiros, non? Como ves o presente e o futuro de Ferrol neste sentido? Porque Ferrol, de alguna maneira, é a gran olvidada, non, das capitales galegas, non? E non debería ser así, ti, mas eu sabemos que non debería ser así, non? Entón, como ves a situación? Bueno, en primeiro lugar, boa tarde, moitas grazas, Juan, pola amabilidade de traerme, polas túas xenerosas palabras que, bueno, indican que hai amistade e recoñecemento mutuo, e encantado de colaborar unha vez máis con Eduga. Evidentemente, eu creo que Ferrol é unha cidade marxinada a nivel historiográfico, do que habería moito que falar. Eu creo que está moitas veces ausente de moitos estudos que se fan ou que se facían na Universidade de Santiago, eu lle decía a compañeiros e logo alumnos meus tamén. Dende o punto de vista xa histórico, pois é verdade que, como ti ben sabes, porque tamén eres un profundo coñecedor dese Ferrol que, digamos, estoupa demográfica e económicamente a partir de mediados do século XVIII, é verdade que Ferrol é unha cidade moi dependente dese monocultivo industrial que, por desgracia, chega ata os nosos días. E entón, se me preguntas como vexo o futuro, pois evidentemente o vexo con certas reservas, non?
porque esa tendencia tan difícil de mudar históricamente nos leva a que se a construcción naval en xeral vai ben, a cidade rexurde e cando chega a crise apaga. Históricamente hai todos uns ciclos que están estudados de un crecemento e unha decadencia da cidade. Si miramos a realidade actual, que onde os hosteleiros teñen pouca ocupación, pois vemos que a curto prazo a situación é difícil, non? Saír de aí é difícil. É difícil, a pesar de que Ferrol, como vemos neste libro maravilloso, que tiven a oportunidade de coñecer o ano pasado contigo, non? A memoria da vida cotidiana de Ferrol, non? E aí vemos historias de permanente emprendemento, non? É dicir, ferradores, canteiros, todo ese mundo industrial que circunda os arsenais, pero non só os arsenais, sino tamén as industrias auxiliares que chegan hasta os hornos de pan de neda ou de biscoito para a mariña, non? Hai certa tendencia ao emprendemento en Ferrol, non? Ao mellor está pouco fomentado, pouco, non? Indudablemente. Eu precisamente estou facendo unha investigación que leva un tempo sobre a diversificación industrial en Ferrol. Que sería tal vez a solución. Claro, pero é dicir que, así como a nivel historiográfico é unha cidade marxinada a nivel de Galicia, eu creo que tamén este tema está moi pouco estudado. É dicir, hai unha idea moi generalizada, Ferrol é só construcción naval. E ao longo deste traballo que estou facendo, que vai dende mediados do século XVIII, naturalmente, ata o ano 2000, estou descubrindo unha cantidade enorme de iniciativas empresariais de pequena e mediana empresa do máis variado. É dicir, a tipoloxía da diversificación industrial é enorme e con fábricas que no seu momento foron punteiras a nivel de España. Falo, por exemplo, de Hispania, fábrica de lápices, ou Peninsular Maderera, ou a fábrica de Xamón Pucho, ou na industria textil Manufacturas Piñón. É dicir, hai unha cantidade enorme de industrias que, repito, non son moi coñecidas, pero que nos falan dun dinamismo da iniciativa privada moi importante. É verdade que moitas delas vencelladas ao ritmo da construcción naval e outras moi diversificadas que creo que merece a pena rescatar do esquecemento, non? E a pregunta é, que pasou con ese capital acumulado polos hosteleiros no século XIX? Non houbo emprendemento suficiente, houbo consumo suntuario en exceso das clases dominantes? Quero dicir, porque, mellor, todos sabemos que ese capital acumulado, diversificado, será moitísima riqueza, non? Sí, o que pasa que, e como ti ben sabes, estes hosteleiros, o hosteleiro Real de Esteiro, o anterior o da Graña, era un hosteleiro da Coroa, non? Entón, moita desa población que chega a Ferrol, esa poboación, son, como ti sabes, funcionarios, militares, etc., pero que non asentan na cidade. E, polo tanto, non hai unha burguesía local que aproveitara ese dinamismo. Os estamentos militares tampouco tiñan moita riqueza, incluso pasaron épocas de moitas calamidades. Tiña máis un carácter funcionarial, como a nós, non? E itinerante. Entón, non asentou, non arraigou unha burguesía en xeral. É verdade que en algúns momentos houbo iniciativas. Pensemos, por exemplo, os hosteleiros da Graña, o hosteleiro da Cabana, non? É dicir, na Graña, ao carón da industria naval, foron logo agromando unha serie de hosteleiros, Vila e Compañía, Seoane, unha serie deles que tiveron unha importancia grande, non? E estaban en mans privadas. Que estaban en mans privadas, de eso falo, non? E logo, por exemplo, pois o propio Astano nace, en principio, como unha iniciativa privada, non? Entre eles de González Llanos, que fora tamén o promotor da fábrica de material electrónico de Fenia, non? Entón, sí que houbo iniciativas moi diversas, non?
que se armolaron non únicamente na cidade, se tamén na contorna, non? E todo aquelo ao longo do século XIX e do XX, boa parte do XX, hasta ao menos a guerra, non? A guerra civil, xerou unha vida política e institucional importantísima en Ferrol. E cultural. E cultural. E el Ateneo Ferrolán. Que, por certo, non se pode esquecer que eres uno dos que reverdeceron o Ateneo Ferrolán. Sí, digamos, o Ateneo Ferrolán, por eso decía que houve un dinamismo cultural grande, ao calor de todo ese dinamismo económico que viviu Ferrol en certos momentos, que non é casualidade que, por exemplo, pois o primeiro Ateneo de Galicia nace en Ferrol, por exemplo. Logo, xa no ano 75, un grupo de personas, pois, sumámonos ao proxecto de darlle vida, non? Foi unha especie de refundación realmente, non? Sí, retomar outros Ateneos que hubo, o último fora da Segunda República, que acabou, como todos podemos imaginar, pois represaliado toda a súa xente. Igual que eso, por exemplo, a prensa, non? Eu teño aí un libro de historia da prensa ferrolá. Maravilloso libro que moitos temos de referente todavía, claro. Bueno, hai que pensar que dende 1845 ata hoxe naceron casi 300 publicacións periódicas, non? Por lo tanto, hai un peso tamén nese aspecto. Eso é moi chamativo, non? O peso da publicística en Ferrol. Sí, ata hoxe. Sí, ata hoxe, sí, realmente, non? E eu recordo, por exemplo, aquel Fondi Rondán e aquelos anuarios e almanaques que eran, bueno, daban boa conta do pulo cultural e xente moi ilustrada. Exacto, moi ilustrada. Exactamente, que viñen un pouco do mundo de enxeñería naval, pero non só deso, tamén do instituto. E iso é realmente significativo. E en ese sentido, ti eres un experto no estudio do xornalismo, non só ferrolá, sino do xornalismo en xeral, porque é unha das tus principais fontes de información, aínda que me falabas con moita gracia off the record, non? De que o libro que mellor o pasaches facendo foi este que era de antropoloxía viva, de xente que aínda estaba viva para contar o seu oficio, que non hai nada máis fermoso que iso. Pero falando de xornalismo, que tiña todo o sentido no século XIX porque movía vontades políticas e tes outra parte que é o de xornalista por ti mesmo. Me gustaría me contaras como te sintes nesa faceta. Bueno, eu creo que tamén ao longo da historia da prensa ferrolá sempre houve xente do mundo da cultura ou do mundo da mariña que xogou un papel moi importante na creación de xornais, de revistas, digamos, moi dignas, non? Pensemos, por exemplo, pois eses anuarios, eses almanaques, ou creado por o Boletín de Maquinistas da Armada, que foi unha revista a decana das publicacións en Ferrol, a que máis durou. E incluso diría ata hoxe, non? Hoxe temos tivemos hai pouco unha revista que tamén foi pioneira a nivel de Galicia, que era a revista Concepción Arenal Ciencias e Humanidades, creada por un feixe de profesores de diversos institutos de Ferrol, de ciencias e de letras. Entre os que había un tal Guillermo Llorcas, seguro. Sí, seguro. Pero sí, é dicir, que foi unha iniciativa moi bonita, non? Ou unha revista que hoxe en día ten un enorme prestixio, que é a revista Ferrol Análisis, non? Sí, señor. Que saca uns cadernos monográficos, aparte que é unha revista que ten xa unha proxección a nivel de toda España. Aparte da faceta ferrola de estudios mindonienses. Tamén, donde hai colaboradores que tamén unha boa decana de todo aquilo. Claro, entón quero dicir que sempre houve unha aportación das xentes da cultura en xeral, porque aí sempre estiveron. Lembro agora, por exemplo, médicos que crearon unha revista importante que era o Boletín del Practicante. Entón, eu sempre digo, saquemos un tema e seguro que hai algunha publicación periódica que recolla especificamente esa temática, non?
Claro. E aí podíamos falar tamén dese mundo tan rico en Ferrol, históricamente, que é o mundo da tertulia. Non? Sí. Onde se facían as tertulias? Que xente a compoñía? Non? Indudablemente, esas tertulias, hoxe en día, co alumnado e a xente nova en xeral que está todo día enganchada... Logo falaremos disso. Sí, que a min é unha cousa que me espanta un pouco, porque eu creo que habería que falar máis. E falar é o que se facía nas tertulias, non únicamente en Ferrol, en toda Galicia. Eu creo que os cafés que eu estudo neste libro de Memoria e Vida Cotiá eran o lugar de encontro de xentes do mundo da cultura, de pintores, de poetas, de músicos, e en torno a estas tertulias pois naceron, por exemplo, unha revista moi importante despois de xa no franquismo, que foi, por exemplo, a Turuxio, non? En galego? Tivo algunhas colaboracións con ilustracións, por exemplo, de Isaac Díaz Pardo, con colaboracións importantes, non simplemente escritores galegos, sino tamén de fora de Galicia, e naceu nunha tertulia, ou as famosas tertulias que houve no Café Suízo, o Café Suízo, claro. Onde iba pintores, por exemplo, como Imeldo Corral, ou por ali pasaba escritores de xornal que tiveron moito recoñecemento, como, por exemplo, Mario Couceiro, non? Entón, eu creo que as tertulias era... O casino tamén, non? O casino tamén, non? Ese maravilloso casino por exemplo, non simplemente o propio Ateneo, hai un libro que é conferencias, un libro de conferencias e debates do Ateneo Ferrolano, hai uns anuarios, ou un ciclo de conferencias sobre espiritismo, por exemplo, e tamén outra institución cultural moi importante nese campo foi o Centro Obrero de Cultura, que chegou a ter a mellor biblioteca de Ferrol, non? Sí, desde o que fala unha cidade moi viva. A veces temos a imaxen de unha cidade medio morna, envolta na néboa, non? Do norte e tal. Sin embargo, sempre foi unha cidade, eu que traballei ali, como sabes, onde hai calor, non? Penso que debemos transmitir eso, hai calor humano, hai boa disposición da xente para a charla e para a conversa de carácter cultural. E iso probablemente non se chegará a perder nunca, e iso que vimos ganando. E ao fío diso, ti que ahora estás presuntamente xubilado, iso se pode decir aquilo de presuntamente, porque move a risa, es decir que Guillermo está xubilado, non? Pero al menos si xubilado do ensino. Hai dous cousas que sei que nos poden ilustrar moitísimo aos profes, non? A primeira, que che vou a preguntar unha detrás da outra, non? A primeira sería si notas que ten mudado o xeito de ensinar, non? E o xeito de comportarse a xente nos centros, como evoluciona eso? E despois, como se ensina a historia, que é unha pregunta que podía ser feita para Brodel ou Marc Bloch, pero que igual en nuestra casa ten moito interés. A primeira pregunta, desde que entraches no ensino, nos anos 70, supoño, non? Sí, no ano 70... Ata anteonte, que foi cando deixaches, sendo unha institución, no Sofía Casanova, a cal me consta que íbamos a consultar de cosas, non? Como ves, que ten de bo e que ten de peor, digamos, ou de non tan bo a situación actual con respecto a todo aquilo, non? Bueno, hai que pensar que pasou moito tempo, eu aprobei as oposicións no ano 79, polo tanto xa choveu, non? E cando eu comecei a partir docencia no chamado daquela Instituto Femenino, pois era precisamente femenino. Ainda non había coeducación, xa temos aquí unha diferencia importante, non? E eu vou poñer un exemplo que eu creo que é moi ilustrativo. E cando eu estudaba nun colexio de triste recordo, que máis que un colexio era un campo de concentración, non vou dicir o nome, para que se vexe tamén a diferenza, pois eu recordo que a primeira viaxe que nos levaron de excursión era a Cedeira. Vivía en Ferrol, e para mí ir a Cedeira era como ir hoxe a, eu que sei, a Bogotá. E non dormín aquela noite, non? Pasado o tempo, xa fui un profesor tamén do ciclo formativo de turismo,
Eu recordo que lle decía ao alumnado: queredes vir gratis unha semana a Florencia? E me dicían: é obrigatorio. Cando eu daquela non dormín por ir a Cedeira, e para min era o neno máis feliz do mundo que me levaran a Cedeira. Eu creo que hoxe en día a mí o que me parece e que me dá tristura é que hai, e ese é o reto, enlazando coa segunda pregunta do profesor, é dicir, lograr a motivación. Eu creo que hoxe o alumnado que dispón, o exemplo deste maravilloso centro de imaxe é increíble, no? Pero que dispón de unha serie de medios que nós non tivemos. Ti non sei, Juan, eu recordo que vin diapositivas en segundo de carreira. Claro, por suposto, en segundo de carreira. Exactamente igual. Entón, claro, cando hoxe o alumnado ten toda unha serie de medios ao seu alcance, cando ten un profesorado especializado, cando ten un trato en xeral correctísimo, onde os malos tratos é imposible, ti eres inspector e ben o sabes, pero que nos nosos tempos aquel lema triste de a letra con sangue entra, non? Entón, claro, o cambio é moi pero eu o que vexo é que hai pouca motivación, non? É dicir, eu cando vexo que se fanse actividades culturais, Ferrol ten un campus universitario, non? E cando ves que a xente non vai ás conferencias, por exemplo, estudantes universitarios que van se lle dá un crédito, ou se dan un pincho de mexilón. A cambio de, non? A cambio de, claro. Pero iniciativas de moverse, eso prodúceme tristura, non? E que exista pouca motivación polo saber, polo coñecemento. Eso é triste, e eso é difícil. Aquí me meto na segunda pregunta, que eu creo que o desafío dos profesores en xeral, en concreto nós que somos profesores de historia, é lograr transmitir o que sabemos, que no caso de historia, que esa historia lle sirva ao alumnado como ferramenta para enriquecer os coñecementos e entender o presente, tomar máis claves, ¿no? Para poder... Como decía, non sei se era Marx Polo, que decía, a historia debe servir inicialmente para saber entender os xornais, non? Claro, claro. Exacto, sí. E incluso ler os xornais. Eu, por exemplo, como ferramenta didáctica, utilicei moito na miña docencia a prensa, porque eu creo que hoxe alumnado é difícil que lea un xornal, non? Xa non digamos un xornal impreso, non? Pero eu creo que é unha ferramenta moi... E nós temos publicado, entre varios colegas do Instituto, un libro que foi pioneiro no bacharelato experimental que se impartía daquela, que impartíamos no Sofía, que era traballos prácticos de xeografía. E foi un libro feito a través da prensa. É dicir, que eu creo que a prensa é unha ferramenta importante. Entón, o desafío é, ti ben o sabes, non se trata de saber, lóxicamente, hai que coñecer a materia que impartes, pero é saber transmitila e motivar ao alumnado, facelo partícipe. Eu creo que iso é a clave, non? E lograr crear un aula onde se conviva, onde se fale, onde se participe. Eso eu tratei de facelo toda a miña vida docente, non? Sí, aquelo que nos doe tanto aos profes, non? Que é a historia de, mira, isto que estás explicando entra no examen. Sí, sí. Te pasaría alguna vez. Claro, ou que pregunta é, a 4 ou a 5, non? Entendes? Entón, claro, e se lle metes un texto que era a primeira cousa que, bueno, comentar un texto. Si, cando se empezaba a traballar con textos. Se empeza a traballar con textos, preguntas, exacto, e a xente que non sabía dicía, pero isto es que pregunta é, a 4 ou a 5, non? Pero non, este é un texto onde ti tes que demostrar que sabes analizalo e comentalo, non? Claro, eso é difícil. Además, temos unha competencia atroz co mundo digital, ben o sabes, non? No sentido de que parece que a cultura visual o informa todo, non? É difícil que a xente lea por gusto, que escoite por gusto, porque o ten todo no iPad, o ten todo no móvil, non? Quero saber o que é isto e claro, nós tiñamos que facer un carné de biblioteca, visitar a biblioteca, buscar a ficha, pedilo se non había que trouxera e tardaba 15 días. E lelo. E lelo, porque hoxe en día
supoño que algún dos estudantes que nos escoitan e nos vean pois recoñecerán o que digo, e de feito creo que a Universidade Autónoma de Barcelona xa sacou un programa para detectar o que se baixa de internet, no? É dicir, hoxe moito Sí, alumnado claro. te baixa de internet, lle dá o botón de imprimir e te baixa 4 kilos de información. Wikipedia, Rincón del Vago, Que a mí traballo feito. teme pasado, no? Ben, un tocho así de que si sabes, xa sei que sabes entrar e mirar e imprimir, pero leiches, sabes lelo, analizalo, estruturalo. E esa é a clave, é dicir que a información témola aí, pero que tes que primeiro lela. Claro. E é unha información pouco sistemática, ademais, Claro. ¿no? A veces moi vulgarizada, Claro, que é o gran sí, problema, ¿no? pero pero tampouco temos un alumnado en xeral crítico que teña capacidade para discernir, para, digamos, peneirar esa información, ¿no? E vai moito por mundo da imaxe, que tamén teño utilizado moito na aula, a parte de prensa, o cine. Por certo, porque creo que uno dos valores de Guillermo Llorca de toda a vida, unha dos ítems comuns ou de leitmotivs da tua vida profesional, ese gusto foi un pouco o Román Gubern de Ferrol, ¿no? Ese gusto polo cinema que compartimos absolutamente. Eu, por exemplo, confiésome absolutamente berlanguiano, ¿no? Por poner un exemplo, ¿no? Creo que do cine pode aprenderse moitísimo, ¿no? Aparte, aprenderse con moito gusto, porque ao fin e ao cabo é o visual, as cousas visuais son realmente, fíxate, son importantes. Eu recordo cando Alonso del Real daba clase, maravillosas clases de prehistoria. Compartimos eso. E decíamos, pero como era un nome ou unha muller cromañón? Decíamos, pense vostede en Úrsula Andrés, nos quedaba todos clarísimo. Entonces, a cultura visual é o que é, non? En este sentido, o cine para a historia é o cine, é un combinado extraordinario, non? A mí me gustaría moitísimo que falaras de túa experiencia cos rapaces e co cine, non? Sí, penso que moitos deberíamos seguir ese camiño, non? Home, eu a verdade é que das cousas que máis fachendoso me sinto foi que dende os meus primeiros anos de docencia, xa cando empecé a traballar na privada, dime conta do valor do cine como ferramenta didáctica, non? E de feito, trouxen, porque creo que é curioso, unha bella revista, mostrámoslo a cámara, unha bella revista de bachillerato editada en Madrid no ano 81, onde non choveu nada desde entón. Non choveu nada, onde eu fui, pois bueno, dos primeiros que fixe unha pequena aproximación aos valores do cine como instrumento didáctico, non? Posteriormente, tamén con un grupo de colegas do noso instituto, dentro do outro proxecto de historia experimental, fixemos un libro de a historia das civilizacións a través do cine, non? Por lo tanto, eu sigo pensando que o cine é unha ferramenta magnífica para o ensino das ciencias sociais en xeral, non? E respecto ao alumnado, pois tamén eu recordo poñer unha película en branco e negro, e moitos era a primeira vez que vía unha peli en branco e negro, que xa de entrada, esto, profe, que non, poñer unha película. Que aburrido, non? Que aburrido, pero claro, se ti traballas, porque todo non é poñer unha unha non é chegar e poñer a non é peli, poñer a película para que non me dé la lata e tal. Eso implica un visionado previo, facer unha unidade didáctica, traballalo e, digamos, dinamizar a clase con eso. Claro, porque hai outra vertente, non? Perdón que te interrompa, pero faime moita gracia isto, porque eu que teño algúns anos de recorrido tamén, sempre recordo aquilo que é venres, chega a clase, estou dando a prehistoria, non? Sí. É dicir, a busca do fuego e o traballo feito. Claro, non? claro, En fin, claro. Non se trata deso. E se poñen la búsqueda del fuego, pois ainda menos mal, pero a mellor te ponen Terminator 27, non? Entón, dices, e iso que ten que ver coa prehistoria, non? Claro. O caso era ter ao alumnado tranquilo. Entón, como toda ferramenta, que eu creo que hai que aproveitar todas, e hoxe en día os medios son impresionantes, pero hai que sacarlle un aproveitamento didáctico, non? E eu creo que o cine, eu creo que, por exemplo, por poner un caso, ver a película de Miguel Ángel, no? Pois para entender ao artista xenial do Renacemento, pois é moi ilustrativa, o
o penso en Gandhi, non? Claro, Ou Gandhi, para estudiar o colonialismo, para estudiar o colonialismo o é de libro, Espartaco, non? non? Sí, sí. Por poñer 3 exemplos, non? Sí. Eu creo que son unos recursos que dan moito aproveitamento. E aparte unha vis cultural interesante, Claro, rapaces, claro, non? claro. Porque todo é o sétimo Todo arte, enriquece, non? E se de aí sai tamén unha certa afición ao cine, Sí, pois sí. é maravilloso. Que compartimos, por Que certo. compartimos, sí, sí. Bueno, estamos a rematar a entrevista e gustaríame saber, como fago sempre, porque é del libro e é obrigado, que nos contaras en que andas. Eso sempre é interesante, non? En que anda Guillermo Llorca, aparte de algo que teño que confesar, que o sei porque o coñezo, que fixo o mesmo que fixera Cincinato cando voltou ao agro. Chegou a Ferrol, solucionou as cosas que tiña que explicar e voltaches ao agro en Doniños, Sí. coa horta, que eso es casi como el varón rampante, ¿no? de Italo Calvino, ¿no? Sí, E eso es moi típico da xente ilustrada, a horta e a ilustración, ¿no? sí. E supoño que estarás a facer historias como sempre, non? Bueno, pois sí, a verdade é que é un vicio que algúns levamos dentro, como a ti máis eu, que a xente que nos escoita debe saber que ninguén de nós se fixo rico con isto, sino todo o contrario. E nos tempos que corren, E nos tempos máis que nada, corre que porque non xa se lé, venden libros, que non non? se lé moito máis. Pero bueno, o enriquecemento persoal e a satisfacción de compartir pois o que os colegas facemos, non? E a máis eu creo ademais que como os temas son inagotables, é dicir que cando vexo que en Ferrol, por exemplo, hai unha tradición agora, hai un conxunto de historiadores, de colegas enorme, non? Cando eu comecei éramos moi poucos. Eu recordo cando publiquei A Voz Ferrol na Enciclopedia Galega no ano 75 que apenas había historiadores profesionais. Cando eu investiguei, é curioso, fíjate, cando eu investiguei por primeira vez a intendencia en Ferrol, cando era bueno, pues, que tiña eu, pues, 21 anos ao mellor, no? Que andaba coa tesina, estas cousas, Sí. non? E o primeiro que consultei para ver de que iba a intendencia en Ferrol foi A Voz Ferrol na Enciclopedia Galega. E decía, coño, que entrada máis boa que... Pois fíxate ti, non? Sí, sí, sí. Entón, daquela, pois, éramos moi pouca xente aos que podíamos ter interese pola historia local, non? Que iso tamén é unha cousa curiosa, non? Que ás veces me pregunto, decir, como en mí se despertou o interese pola historia local? E moi brevemente, hoxe eu pensaba para esta entrevista, quero contalo porque tamén demostra, enlazado coa primeira pregunta, non? De como Ferrol, a nivel historiográfico e a nivel da Universidade de Santiago, que era que había naquela cando ti máis eu estudábamos, estaba ao marxe. Eu que fixen 5 anos de carreira, como a ti, nunca fixen historia contemporánea, nunca escoitara falar de Ferrol. Curioso. Curioso e certo. É curioso. En 5 anos de carreira nunha universidade galega. Falábase moitísimo do arcebispo de Santiago. O do agrarismo. Sí, sí. Pero o movimento obreiro, que non falamos, que Ferrol foi pioneiro no movimento obreiro, non? Lóxicamente, pero Ferrol estaba ao marxe. E a primeira vez que escoitei unha mención de Ferrol foi lendo a Raymond Carr, ese extraordinario libro España 1808-1939. E ali viña unha pequena referencia, quero recordar, a insurrección republicana 1872. E aquilo despertou en min o interés de dicir, non hai nada. Non hai nada, porque despois de Montero Aróstegui non houbo nada prácticamente. Había, bueno, pequenas cousas, non? Pequenísimas Sen embargo, cousas. hoxe, o froito de todos os colegas historiadores é tremendo. Eu teño a satisfacción de estar coordenando con outro investigador local, con Juan Burgoa. Juan Burgoa, excelente historiador. Estou coordenando un traballo de homenaxe a Ferrol Vello e tivemos a sorte de agrupar a 16 investigadores que están facendo un traballo sobre a historia deste barrio primitivo, non? Moitos deles profesores de instituto. Moitos deles profesores de instituto. Que é casi a quinta columna de historiografía en Ferrol. Pois Iso é un orgullo para todos nós. Sí, é verdade, é verdade. Estou pensando en mi boa amiga, por exemplo, Manuela Santalla, que a mellor algún día nos ve esta entrevista. Rosa Méndez, ou moita xente do mundo do ensino, que Bernardo Maiz, efectivamente, que é un dos colaboradores, non?
Moita xente do mundo do ensino que se ten volcado na historia local, non? E, bueno, polo tanto, de como era ese ferrol historiográfico anos 75 a hoxe, o cambio é moi drástico e moi positivo. Bueno, aí, porque tamén os máis vellos vas facendo aí un pouco o pozo, de historiografía e pozo de mestre de outros. Claro, E claro. iso é importantísimo, ese fío conductor que vas mantendo aí. Por iso digo, sospeito que non estás descansando atol, en absoluto. No, eu o que sinto tamén certa satisfacción é de motivar ao meu alumnado que para aprender historia non había nada mellor que coñecer o medio. É dicir, se ti queres estudar o románico, pois non tens que estudar o románico catalán, vai ao Mosteiro do Couto e ves o que é o románico, e faz un pequeno traballo de campo sobre... E iso creo que isto de sacar ao alumnado da aula, aquelo que facía Juan García Niebla, o promotor da festa da Árbore en Ferrol, aquelo tan maravilloso, foi un pioneiro en sacar ao alumnado da aula, en motivalo con traballos da historia local. E creo que é a mellor ferramenta para que eles aprendan, non? Se ti queres estudiar a industria téxtil, pois entrevista a xente dunha fábrica téxtil de Ferrol ou da Bisbarra, non? E un asunto inevitable, quer dizer, ninguén que non sexa entusiasta será alumnado entusiasta, é evidente. Evidente. Si vas coa historia de rematou a miña xornada e venres en busca del fuego, aí non imos facer historiadores vocacionais. Hai que implicarse o tema que eu dicía da motivación, non? Efectivamente. Ese é o fundamental. Pode que o entusiasmo docente sea parte da clave. Eu creo que sí, non? Home, e se a eso se suma, que é difícil tamén, a colaboración da familia, porque eu creo, eu sou moi defensor do ensino público, os meus fillos estudaron no ensino público. Fíxate no fantástico sitio que estamos, que é un plató extraordinario. Eu leveime e felicito a Xulio Lago e a toda a xente que está aquí, porque é unha satisfacción de ver o que temos en positivo, non? E o que ten aportado, igual que na sanidade pública, a xente co seu esforzo, non? E eu creo que deso hai que sentirse moi fachendoso. E desde logo neste centro hai bastante entusiasmo. Claro. Levamos toda a mañá por aquí, estamos asombrados. Se non chega a ser polo entusiasmo de algunha xente, do director, de outra xente, isto seguiría outra cousa, non? Evidentemente. Evidentemente. Bueno, Guillermo, pois con iso nos imos a quedar, con esa lectura en positivo da cultura que é o que nos defendemos e penso que morreremos defendendo. Eu creo que sí. Quero decirche que para mí é unha alegría extraordinaria terte aquí, tiña moitísimas ganas de traerte e pois moitas gracias. Os que nos escoitan saberán por qué, despois de escoitalo, e dende logo un verdadeiro placer aquí na túa casa. Pois moitas grazas, esperemos seguir continuando con o noso labor, non? Naturalmente que sí. E grazas a ti por todo o que estás facendo. Moitísimas grazas. A ti tamén.